Ola de novo, estamos no Museo do Gravado de Artes, a estampa digital, estamos coa súa directora Laura García Silva. Laura, cando falamos do mundo do gravado, do mundo dos museos, da importancia que ten este museo en sí, cara con esa proxección ao exterior, falábamos desas persoas que concurren ao 7º Premio Atlante, máis de 23 países. No Barbanza é suficientemente coñecido este museo? Eu penso que non, que aínda temos que, non sei se seguir traballando para que cada vez seamos máis coñecidos na zona, pero a repercusión internacional está aí, algo que temos un pouco clavado unha espiña, é que o museo sea máis coñecido aquí na zona. Non sei se algo estaremos facendo máis ou menos mal, hai que facer sempre crítica a un mesmo, intentamos programar actividades que pensamos que poden ser atractivas, e, por exemplo, nesta última exposición de Cervantes pensouse en crear unha visita para que as familias podan disfrutar cos nenos e, bueno, non chapar na casa o tema de Cervantes nos libros, e temos aquí unha exposición con uns magníficos textos, gravados, libros, que se pode facer dunha forma máis activa e interactuar realmente coa obra en sí. Os colexios da zona, institutos da comarca visitan o museo asiduamente, hai que estar a chamalos? Temos visitas do museo, é certo que gustaríanos ter máis. Gustaríamos ter máis visitas, algo que, bueno, seguiremos traballando de caras ao próximo curso. Este ano tivemos algunhas clases e a verdade é que funcionaron moi ben. Que crees ti que é o que se podería facer aínda máis para promocionar o mundo do gravado e este museo na comarca? Aceptamos ideas. Se tes algunha, non sei, penso que intentar traballar para que a xente non pense que o museo é un sitio no que únicamente vense non sei, todo está prohibido, todo é contemplativo, sino que empecen a ver o museo como un lugar onde, bueno, poder pasar unha boa tarde, disfrutar, aprender. Un non ten por que saber e coñecer a obra que ven a ver. De feito, moitas veces o mellor é sorprenderse e aprender o que hai de novo. Para iso imos cambiando constantemente tamén as salas, para que non sexa sempre o mesmo para visitar. Cando entras no museo, o primeiro que te atopas é unha frase na porta da entrada, non? Ali pon, descúbrenos, atoparás cousas maravillosas. Maravillosas, sí, efectivamente. É verdade? Eu penso que sí. O que falta é que a xente nos apoie nesta labor. Estou contenta porque a xente que ven queda sorprendida. De feito, moitas veces a pregunta é como está isto aquí, non? Que fai esta impresionante coleccións de gravados e de artistas nun entorno así. Pero, bueno, eu escoitei nunha ocasión unha frase a don Javier, que era que el tiña a idea de facer un museo nun entorno que non fose o típico centro urbano, senón que a xente tamén do rural podese disfrutar de Goya, de Dalí, e non tivera que desplazarse a Madrid ou Barcelona para poder disfrutar destas obras. Penso que a idea é moi bonita e temos que seguir traballando neso. A Fundación do Museo do Gravado, que se rexe por unha fundación, pois vos tendes colaborado coa Universidade e tamén con outras institucións, como son os concellos que forman parte dese patronato do museo, pero tamén con asociacións culturais, non? Como é o caso da Asociación Cultural Barbantia. Como resulta esa colaboración? Eu penso que é algo moi positivo. Enriquece, porque traballar con outras entidades ou con outras asociacións
sempre dai un punto distinto ás exposicións, a como facer, bueno, como facer os montaxes e plantear as salas, aporta sempre algo distinto e axuda a promocionar o museo. Iso tamén hai que recoñecer. Eu penso que todo o que é intercambio entre actividades culturais sempre é positivo. Entre esas colaboracións, dicía esta Asociación Cultural Barbantia, que celebra, non sei, este ano vai a non sei se vai a celebrar o quinto Barbantiarte, non? Sí. Que está resultando un éxito. Sí, a verdade é que foi todo un acerto da anterior directora xunto coa asociación, xuntar a idea de crear estas exposicións anuais onde os artistas da zona podan expoñer cada un a súa expresión artística. Na última exposición, que foi toda de mulleres, tivemos escultura, pintura, grabado, música, literatura, e penso que é algo tamén positivo. Non só, a pesar de ser un museo de grabado, tamén poder abrirnos a outras artes. Ides a seguir colaborando con estas institucións comarcais en algún proxecto en concreto? Eu espero que sí. Mente temos o quinto encontro con Barbantia, coa Asociación Barbantia Arte. Entón, espero que podamos seguir moitos anos. Non sei se nos poderás avanzar algunhas das próximas exposicións que se poden ver aquí e a disfrutar, ou ata cando van a estar estas exposicións para poder velas? Sí, comentaba anteriormente que a exposición de Emilio Celeiro xa remata este mes, de feito foi ampliada porque foi unha exposición que gustou moito, e despois temos para esa sala unha artista de Salamanca, Concha Sáez, que además é profesora de Belas Artes na universidade, que vai expoñer unha exposición totalmente diferente ao que podemos atopar no resto. Eu penso que vai ser moi bonita, toca moito as emocións, non adianto máis, estamos aí traballando nela. Esta exposición de Cervantes estará ata finais de setembro, concretamente ata 1 de outubro, que coincide en sábado, e despois temos tamén, a partir de setembro, a exposición do 7º Premio Atlante, como cada ano, que esperamos tamén continuar desarrollando no verán. Pois non son poucas as cousas que se poden ver e o traballo que dá montar todo iso, non? Recentemente o Concello de Ribeira é o encargado, ou vai ser o encargado da xestión deste museo, non? E será polo menos durante 10 anos. Vai a cambiar isto en algo a xestión do museo de como se estaba a facer ata agora? A nivel interno e de organización continuamos igual, o programa está aí, non ha habido modificación ninguna, entón, nese sentido, as cousas siguen igual. Despois a outra parte corresponde tanto ao Concello como ao xerente da Fundación comentar máis detalles do tema. Moi ben, pois seguimos rematando o noso programa, Laura. Quizáis recordarlle as persoas que nos están vendo o horario, cando se pode visitar o museo, que deben facer para chegarse aquí. O museo está aberto de martes a sábado, de 10 a 2 e de 4:30 a 7:30, e os festivos de 4:30 a 7:30. Estamos na localidade de Arte, entre Ribeira e as dunas de Corrubedo. O único, armarse un poquinho de paciencia e non desesperar cando xusto o virar na esquina non atope no museo. Estamos un poquinho máis adentro, pero estamos aquí. Pois moitísimas gracias por atender a chamada do Canal Barbanza e por estar con nós en Salseiros. A vosotros. Señoras e señores, vémonos a semana que ven aquí en Canal Barbanza. Moi boa noite.